¿Qué estamos? ¿Cuidando pacientes o estamos para carretar bolsas? Un traballo digno como outro calquera, pero non é un dos traballos que deberíamos estar facendo. Está perxudicando tanto o usuario como a nos mesmas. Non nos dá tempo a facer todo o que temos que facer, porque as distancias, como sabedes, neste hospital son moi longas, e para carretar unha bolsa chea de roupa mollada, pois, o mellor, non sei, 20 metros, cargada con 10 kilos e de volta, xa non tiñamos tempo para realizar as nosas funcións de cuidado, que son asear os pacientes, coidalos, escoitalos moitas veces. O que intentan impoñer é o modelo privado de xestión, que teñen os seus amigos nas súas empresas afiliadas, e lles dan os traballos a eles, pero claro, sempre a costa do traballador público, porque non contratan personal nin na privada nin na pública. Cada vez son peores as ofertas de emprego público, cada vez son peores as condicións das contratacións, chaman por un día, por unhas horas, contratos de luns a venres, cando libran o fin de semana te desvinculan e te volven a dar de alta o luns, chanchulladas así. Nos sobran os motivos para secundar a folga xeral.